A min tocou unha palabra castiñeiro, unha árbore grande da familia das fagacias, cunha copa ancha e árbore de folla caduca, de madeira moi apreciada. Ten un froito que é un erizo que ten no seu interior unha castaña. Como por exemplo, Xosé Carlos Caneiro, en Évora, a neve pintou de branco castiñeiro, ou Beatriz da Costa, cascas de noz. As ondas chegaban ao cántil, estrelábanse, intransixentes, nos terróns feridos, sobre os que se asentaba unha frondosa fraga de castiñeiros.